de Alfredo Mosquera, o emigrante chamado O Cogomelo. Pasolle a palabra a Xoán Pérez Lema. Moitas gracias. Moitas grazas a Xavier Alcalá, autor, e a Carlos Lema, representante da Editorial Galaxia, por ter esta oportunidade de poder comentar algo sobre unha novela que dentro do que eu sou un grande fan de Xavier Alcalá, desde que tiven que estudiar o COU, lógicamente a nosa cifra, que creo que moitas xeracións tivemos que lelo en terceiro de grupo en COU, que foi para algúns o mellor pois casi das primeiras veces que nos asomábamos pois a literatura galega contemporánea, non? É verdade que probablemente este é un relato contado, eu diría, despois máis que posmoderno, pois realmente cun grado de modernidade moi grande, non? Pero xa existía eso na nosa cinza, e xa existía, por exemplo, e é unha visita que fixeches a Patagonia, falaches antes, Carlos, do Premio Blanco Amor do 98, A lenda de Desventura, que é absolutamente unha novela que está moi por encima, por exemplo, dunha serie bastante parella que é Master and Commander, de Patrick O'Brian. Seguro que moitos tivestes que ler. Bueno, pois a diferencia é que esta A lenda de Desventura, onde hai unha visita á cidade dos Césares, non? O que podía quedar desa famosa cidade dos Césares que construíran os indígenas, pois é unha historia moito mellor armada que todas as sagas de Patrick O'Brian. O que pasa é que lle faltou, claro, lógicamente, o desenvolvemento cinematográfico e a diferencia entre facer literatura en inglés e facer literatura en galego, non? É dicir, é un dos problemas de sermos unha literatura minorizada. Pero estamos na Patagonia, estamos en grande parte, tamén hai unha parte en Bos Aires, hai unha parte tamén en Galicia, non? Falo un pouco da historia do cogomelo de Alfredo, unha terra Patagonia que ainda hoxe ten menos de 3 millóns de habitantes, é dicir, ten o doble de extensión que o Estado español, para menos de poboación que hai unha densidade de 2 habitantes cuadrado. Bueno, ademais da casualidade que o meu avó estivo ali entre 1890 e 1912, precisamente cando hai a grande expansión da Patagonia, que o descubrimento de petróleo en 1907. Pero o certo é que Alfredo chega despois. Chega ademais a consecuencia dunha cuestión moi curiosa. Alfredo non é un destripaterrón. Alfredo é un home dunha casa bastante abastada, non? Na parroquia de Ferrol, a casa dos cogomelos, xa ten 3 irmáns nese momento que están en Bos Aires, non? Pois facendo un grande desenvolvemento importante. O problema que tivo Alfredo, que xa tiña un fillo, tiña 24 anos, é que saliu xogantín. Entón acumulou unha débeda de xogo cun crego daqueles, un crego trabuquer dos anos 30 do século XX, que despois ademais é un crego que se caracteriza polos paseos que dá aos enemigos, as persoas demócratas e republicanas da parroquia. Entón, pai e sogro teñen que decir, porque ten moito orgullo e non pode soportar que as súas cuñadas, que son xente de casas menos abastadas que a súa, pois que lle rifen ou que lle digan que non pode falar galego porque os nenos había que falar en castelán. Isto no ano 35-36 en Bos Aires. Entón consigue, gracias a un italiano, isto é unha historia magníficamente contada, Xavier, consigue un certificado de viúvo, porque desta maneira el pode procurar andar con todas as señoras que poida e ninguén lle vai dicir, non, eu estou moi tristán porque eu quedei viudo moi novo, eu non estou preparado para dar un paso, para me comprometer. É a burbulla que monta, e consigo un certificado que di, certifico que don Alfredo Mosquera, isto é unha cuestión legal que a mí me chamou moita atención, que dice ser de estado viudo e de profesión empleado. Isto consigo gracias a un italiano que tamén estampillaban como el, pero lle di, cuidado Fredo, ten cuidado, unha cousa é ser viúvo falso e outra cousa é ser vígamo. Si fores vígamo, sí que vai vir toda a República Argentina co seu sistema judicial a darche duro. Bueno, pois efectivamente, de alguma maneira, en parte, a súa obsesión por non casar, por non comprometer despois con Palmina, é o que lle vai costar a vida. Porque, pois para retrasar xa na Patagonia, cando está xa coa persona que é a súa concubina, según expresión dos documentos judiciais e policiais, concubino e concubina, este papel utilízase así nos anos 30 e 40 na dinámica policial e judicial. Bueno, pois esta muller lle di, home, pero imos casar. Non podo casar porque hubo guerra en España, non sabes, se queimaron todos os documentos.
claro, lle di logo un home que está ali tamén nun destes campos de petróleo, dice, mira tú que en España, en Galicia non houve guerra e non quemaron ningún registro, cousa que hasta certo punto non é verdade. Por exemplo, en Muros sí que hubo unha queima do registro civil e desapareceron documentos, pero entón, claro, isto ao final é unha das cuestións que lle vai costar a vida, non? A relación co diñeiro de Mosquera é un supervivinte que leva adiante aquela bella teoría do arcipreste de Ita: el mundo por dos cosas trabaja, una por haber mantenencia e outra por haber juntamiento con fembra placentera, non? Bueno, pois esta é a teoría. Mosquera está, o cojomelo, o galego mosca, o galego cojo, está pendente de comer, de beber, de facer o amor todo o que pode e de quitar cartos que nunca conseguiría cos seus traballos de cociñeiro, cos seus traballos de peón, sino que el quita diñeiro de onde? Do xogo. Ele é un xogantín moi bo e consigue moitísimo dinero, chega a gañar de partidas, e iso tamén parte da súa desgracia ao final, chega a gañar partidas aos alemáns, non? A estes alemáns que son os Volksdeutsche, é dicir, estas persoas que pertencen ao povo alemán pero están como emigrantes controlando grandes cantidades de recursos. Isto seguro que algún dos meus compañeros falará porque é moi interesante esta relación dos alemáns, dos Deutscher coa República Argentina, co goberno dos milicos do 43 e co goberno anterior tamén, non? El é un home que de política pasa, non quere saber nada do que pasa en España, na guerra, en Galicia, pero sí que ten claro dúas cousas: está en contra dos cregos, que por algo, foi pola desgracia do crego, ten que estar ali, ademais sabe que está dando paseos ali, e logo ele como gran amigo dun loitador comunista que é o seu amigo co cual emigrou, Suso Pedreira, tamén da parroquia. El está donde estea Suso Pedreira porque ele é amigo dos seus amigos, e está pendente sempre dos seus amigos. En canto a relación coa galeguidade, hai unha cuestión que mellor incluso o propio autor, pero hai unha relación, hai un momento no que el está un 25 de xullo, ni siquiera conta con todo o día porque pediu permiso de traballo, en Comodoro Rivadavia, ve o desfile e ten un sentimento patriótico, que ben facemos as cousas os galegos, o desfile do Centro Patriótico, a relación co sexo. Eu creo que aquí todos maiores de idade, este home é un sexo adicto, é unha persona con unha grande adicción que xa na travesía aparece de alguma maneira, un home de 23-24 anos, nunha parroquia aparece unha señora como na travesía, pois non digo introducíndos na vida, pero si introducíndos nunha sexualidade, digamos, máis evoluída ou máis de un nivel máis cortesano que a Dona Elvira, que logo lle vai valer moito cando son as grandes cuestións. Ele é un grande visitante das casas de tolerancia donde lle aprenden pillarías, entón aparece na novela, pois, logo mellor que aleades, pero aparecen pillarías moi curiosas, aparecen tríos. Non hai tantas novelas non estritas fora do que é as novelas pois eróticas, que empeza a haber moi boa novela erótica en Galicia, é feita en galego, pero eu creo que dentro do que non é na clasificación de novela erótica, eu creo que hai a xusta cantidade, está moi ben tratado e ademais está tratado dunha maneira nada timorata, pero ao mesmo tempo tampouco pois sin grande. Eu recomendo moitísimo, teño que facer unha cita aquí, Xavier. Hai unha cita moi boa cando ele está con Lucía, que é unha muller que acabará tendo un fillo e que está casada, que casa cun italiano que ten unha trasastrería. A cita surgen vostedes mesmos: dille Lucía ao noso galego Mosca, ao noso galego Fredo Mosquera: ímolo facer rápido que despois teño que cociñar para o meu gordo. Ben, vamos a cociña. Páxina 199, unha cita magnífica. En canto xa, para rematar un pouco algunhas vicisitudes jurídicas máis, o noso galego Mosca foi condenado 2 veces. Unha por un delito de aborto como cooperador dunha parteira, por certo, comprometida coas mulleres, porque decía non paga pena traer homes ni mulleres ao mundo se non hai medios para poder, o sea, que é unha muller que cando pode cobra e noutras ocasións non cobraba, moi vinculada tamén coas casas de tolerancia. É dicir, aquí non hai branco ni negro, aquí hai toda unha grandísima gama de grises e Xavier nos aprende co seu relato que os bons e os malos normalmente en estado puro non se dan. Está 1 ano e medio en prisión gracias a Dona Elvira, gracias a un grande abogado, Graña, un grande abogado galego ali, de ano e medio cumple 5 meses ou 6, o sea que
temos a redención de penas, non? Bueno, pues quen ten padriños consigue bautismos, etc. Logo hai un delito de lesións, que hai unha agresión absurda que teñen borrachos, porque ele bebe moito, e esta Balbina, unha muller chilena, non indígena, que ten 15 anos máis que el, tamén bebe moitísimo, non? Estamos, recordemos, Comodoro Rivadavia, o petróleo, traballo duro, persoas con pouca formación, bueno, pues este é o esquema. E aquí, neste delito de lesións, absurdo que el denuncie unha persoa como esta, un galego mosca, un galego cojo, un cogomelo, que pinta denunciando, non? Na policía unha agresión doméstica, non? Coa súa concubina, como din os documentos policiais. Bueno, pois por isto tamén son condenados ambos, non? E logo teñen que salles unha balista que realmente é un explotador, unha persoa que avala presos para leválos a un sitio a 500 kilómetros para que fagan traballo agrario, non? Un traballo que ninguén quere e que nada máis que ten a posibilidade de leválo con presos. Esa finalmente, como saben, el morre asesinado, na investigación do asesinato, tamén con isto vou rematar, moi curioso o escrito de cualificación do fiscal, por certo, 29 de febreiro do 44, 29 de febreiro quere dicir que é un ano olímpico, pero o 44 foi un ano que non houve olimpiadas, por mor da guerra, non? E no 29 de febreiro do 44, é dicir, 3 meses despois, o escrito de cualificación, fíxense vostedes, pide 15 anos de prisión, porque considera que non hai asesinato, considera que nada máis que hai un homicidio simple, porque di que non hai, que sí que hai premeditación, porque esta muller, a Balbina, xa estaba moi queimada, porque claro, o galego mosca vai rompendo relacións con ela, xa non quere vivir con ela, e ainda por riba convírtese no seu chulo, canda outro galego que está ali, Marcelino Couto, e di que non hai alevosía, e que curioso, considera como atenuantes o sexo, como o feito de ser muller, atenuara, non, de cara a un homicidio, e o móvil, que o móvil é que, bueno, que claro, que é como un móvil de honra, que mato o meu chulo, o sea, matar o chulo considerase nesa calificación do fiscal, e probablemente habería motivos positivos para isto, porque todos os sistemas legais, como tamén ben sabe Xulio, pois teñen unha razón nese sentido. E entón plantexan o pedimento de 15 anos despois, ao final, incluso acaba sendo hospitalizada nun psiquiátrico penitenciario en Córdoba, de onde fuse, ao final, esta muller. Pero o curioso é que hai un informe tamén, isto está na página 302, moi curioso de ler, o fiscal basease primeiro nun informe pericial dun psicólogo que di que é unha muller moi básica, que é unha muller moi débil de espírito, moi frosa, pero que é perfectamente imputable, que sabe distinguir o ben e do mal. E, bueno, aquí o que paira, e iso xa non podo entrar na cuestión dos alemáns e tal, pero o que paira en todo, é dicir, ninguén investiga por que esta muller ten un revólver de última xeración, non? Porque era un Colt 202, creo que era, non? E esa pregunta que se fan durante a investigación, moitas veces, bueno, pois non se apura, porque realmente detrás deste asesinato están os que mandan moito en Alemania, sobre todo máis na Patagonia, os alemáns, os Volksdeutscher, que nese momento válense de xente como Galego Mosca e do seu amigo Marcelino Couto, que desaparecen polo sistema do avión, tristemente logo coñecido nos 70, pero que xa nos 40 os milicos aplicaban. Bueno, pues estas persoas o que están colaborando para que Volksdeutscher, rompendo a neutralidade argentina, poidan entrar en Europa e incorporarse ao exército do Terceiro Reich, non? E de aí e de outras cousas que xa leredes, os meus compañeros tamén contarán, pois o asesinato onde se utiliza a súa concubina, pero realmente o que hai unha operación por quitarlos de medios dous, non? Ao galego Mosca, ao galego Cogomelo e máis ao seu amigo Marcelino Couto. E, bueno, de verdade, hai que mercalo e disfrutar cada unha das súas, me parece que casi 400 e pico páxinas, non? E darlle unha volta e lelo dúas ou tres veces. Tamén a lenda de Esventura, de verdade, se podedes recuperarlo despois de 20 anos, é magnífico. Nada máis. Gracias. Bueno, pois moi boas tardes. Quizás sexa prudente que comence a miña intervención insistindo na circunstancia que xa se explicou de que, como persoa allea que son ao mundo da produción literaria, pois non teño relación alguna coa contorna editorial, ni moito menos coa ámbito da creación. A miña presencia hoxe aquí se justifica únicamente como lector da obra de Xavier Alcalá.
un lector cun determinado perfil lector, que diría un editor, é dicir, un lector como todos os demais lectores, pero cuxa circunstancia particular é a de ter desempeñado durante longos anos unha profesión, do mesmo xeito que Xavier, a de enxeñeiro de telecomunicación, de ter sido ao mesmo tempo compañeros de traballo durante algúns anos, hai xa uns tantos anos máis, non? E asumo que son estas circunstancias as que moveron a saber a invitarme a estar aquí. En consecuencia, estas palabras miñas vanse centrar nun aspecto parcial da novela, que será o comentar o que eu entendo pola súa estrutura narrativa, que iso uno xa casi deixa de lado, porque xa se comentou un pouco, e indicar como o enxeñeiro escritor Xavier, ou o escritor enxeñeiro Xavier, a precedencia de profesións ou vocacións saberá a él, se que a sabe, utiliza esta estructura para introducir o tema das telecomunicacións como un elemento importante da trama e incluso da resolución da trama, proporcionándonos ao mesmo tempo, non direi que unha completa panorámica histórica da evolución das telecomunicacións, o que non tería sentido na novela, pero si un par de fotos fixas comparativas desta evolución nos últimos 70 ou 80 anos. En fin, xa sabemos entón que a novela desenvolvese en dous planos narrativos, un plano que se desenvolve no tempo actual, cuxo protagonista é o propio narrador en primeira persoa, escritor, enxeñeiro, desplazado na Argentina, e temos outro plano narrativo, o plano B, esta vez a cargo dun narrador omnisciente, que é o plano cronolóxicamente situado nos anos da peripecia vital da emigración na Argentina do personaxe de Alfredo Mosquera, alias Cogomelo, cuya misteriosa desaparición a cara a mitad da Segunda Guerra Mundial constitúe precisamente o suxeito de investigación do noso protagonista no plano A. Como lector, a mí esta estrutura narrativa en planos diacrónicos entrelazados, A, B e outra vez A, B ou A', B' na segunda parte, pareceme un gran acerto, porque considero que facilita moito a comprensión lectora. De feito, eu penso que estamos ante unha das novelas máis fáciles de ler de Xavier Alcalá. E ás veces escribir cousas fáciles de ler pois fainas moi difíciles de escribir, non? Pois efectivamente, ademais de que a narración atrapa ao lector, esta estrutura narrativa desprázao ordenadamente entre os diferentes planos de acción diacrónicos sen provocarlle confusión alguna. E eu ainda afirmaría que como a ointe dunha sinfonía clásica, sen provocarlle esgotamento de atención, alternando o que diríamos movimentos lentos e rápidos, establecidos unha certa e laxa correspondencia entre o que sería o tempo musical e a acción narrativa dos diferentes planos antes mencionados. Evidentemente non hai tempo de desenvolver esta apreciación miña, pero interésame deixala apuntada. E deixamos o tema da estrutura, pasamos a falar das comunicacións. E acabo de afirmar que seguramente estamos ante unha das novelas máis fáciles de ler de Xavier Alcalá, ao meu humilde entender, excelentemente estruturada, como decíamos. Tamén creo que podo afirmar que estamos ante a novela que até a data faise máis, unha novela na que até a data faise máis evidente a íntima amalgama das dúas vocacións de Xavier, a de escritor e a de enxeñeiro de telecomunicación. E é que certos capítulos da historia das telecomunicacións, a partir dos anos 30 ou 40 do século XX, teñen unha presencia incidental, é dicir, unha presenza que sobreven no decurso narrativo do relato e que garda relación con el mesmo ao punto de converterse en elementos que desempeñan un papel importante na resolución coherente da trama. Por iso, os meus comentarios vanse centrar de forma exclusiva nestes aspectos relativos ás telecomunicacións en como se imbrican nestes planos narrativos de novela xa comentamos. Xa na segunda páxina aparece a enxeñería de comunicacións cando o noso protagonista coméntaselle que se cadra hai que ir por alá é Comodoro Rivadavia, a facer un chollo do cabo submarino. A partir de aí suceden as referencias ao proxecto do cabo submarino que conectaría Pampa, Patagonia e Terra de Fogo, imbricándose as vicisitudes do noso protagonista e os seus compañeros de traballo nese proxecto de enxeñería, coas da investigación na que se embarca para tratar de escudar o misterio da desaparición de Alfredo Mosquera o Cogomelo. E con breves pinceladas narrativas, o Xavier, o autor, é capaz de darnos unha visión axustada da problemática dos modernos proxectos internacionais de comunicacións, as dificultades na xestión, mesmo as trapalladas, da subcontratación entre compañías de servicios,
a picaresca dos traballadores e as prácticas irregulares, corruptelas, sobornos dos funcionarios das administracións de algúns países, neste caso da Argentina. Como estas prácticas de corruptelas e corrupción son tan descoñecidas por as nosas latitudes aquí en España, diríamos ata que se introduce aquí un punto de exotismo na narración. Pero estamos, polo momento, no que denominamos o plano A, que son os que tecnolóxicamente estaban situados na época actual das comunicacións digitais, o que veron denominarse as autoestradas de información, es dicir, os actuais cabeamentos de fibra óptica que constituen as redes de comunicación modernas, despregados, explotados por grandes operadoras de telefonía, e a través dos cales circulan cantidades inxentes de información que transportan datos a taxas de transferencia ou velocidades, se queredes, impensables hai tan só uns poucos anos. E como digo, o autor é capaz de imbricar de maneira natural esta visión do statu quo tecnolóxico actual ou do statu quo tecnolóxico desde os anos 90 dentro da trama narrativa. Despois as referencias a estas comunicacións desaparecen momentaneamente da narración no plano B da primeira parte da novela, que cando se nos conta a peripecia vital do Cogomelo durante a súa travesía transatlántica cara ás Américas, partindo do Porto da Coruña. Pero non me doi recoñecer, mesmo como lector enxeñeiro, que esta é unha das partes donde, bueno, a narración é logradísima e onde se fan moi patentes todas as afirmacións que o profesor e crítico literario Armando Requeixo ten feito na reseña que da obra fixo hai poucos días, apareceu na prensa, collo que foi no editorial galego. E todo iso a pesar de que, bueno, desas carencias as de comunicación nesta parte da novela. Pero xa desde o arranque da narración, o autor deixa pontes establecidas para dar o salto a outra época histórica das telecomunicacións, que é a dos anos ao redor da Segunda Guerra Mundial. Conflito bélico que trouxo consigo un esforzo moi considerable no desenvolvemento das tecnoloxías asociadas ás telecomunicacións. E así, cando o noso enxeñeiro percorre ao principio da novela a costa do Chubut a procura de lugares apropiados para facer emerxer o cabo submarino, o seu compañeiro identifica unha das planchadas, é dicir, as rampas que usaban os alemáns para desembarcar coas súas neumáticas. Os mesmos alemáns que nos ataparemos na segunda parte da novela desempeñando o seu rol de nazis ao asexo que dicía o profesor Armando Requeixo na súa reseña, e que cobra unha importancia capital no desenvolvemento da trama. O enxeñeiro de telecomunicación Xavier Alcalá aflora aquí da man do escritor Xavier Alcalá, que gusta de documentarse escrupulosamente para todas as súas novelas, e esta vez, hai que decirlo, o enxeñeiro ponlle moi fácil ao escritor. E así sucédense con fluidez as referencias a esa derradeira época heroica das comunicacións a longa distancia por radiotelegrafía. E que naquela época, e sigo un pouco coas curiosidades das telecomunicacións, as comunicacións por voz, por radio a longa distancia, as comunicacións de voz por radio a longa distancia exixían grandes potencias. E se un era un nazi ao asexo, un espía, en Comodoro Rivadavia, atento ao que pasase nos campos de petróleo explotados polos ingleses ou holandeses, ou as informacións que pudesen chegar por boca dos mariños que recalaban nas súas travesías polo Atlántico Sur, ou era un espía en Buenos Aires enviando información sensible cara a Berlín, só podía dispoñer dun equipo de potencia limitada, con antenas que non fosen demasiado evidentes e desmontables, que fora facilmente transportable, por exemplo, nunha camioneta, para poder cambiar a súa ubicación con facilidade, dificultando así a súa localización polos escoitas enemigos. E a telegrafía exixía menos potencia de emisión que a voz, por eso, en aquelas datas, aínda seguía a utilizarse a comunicación por telegrafía por radio, utilizando o código Morse. Ademais, estas estruturas teñan que ter unha redundancia para asegurar a continuidade das comunicacións frente a imprevistos. O imprevisto podía ser a eliminación do teu axente por parte dos axentes enemigos, e así se nos narra tamén como os alemáns dispoñerían dunha rede tripla de radiotelegrafía cunha estación importante situada perto de Comodoro Rivadavia, a estancia dun alemán que podía comunicar cos seus submarinos. Ademais, para asegurar o segredo das comunicacións, as comunicacións tiñan que ser cifradas. E os alemáns, por aquelas datas, desenvolveron unha tecnoloxía de cifrado das comunicacións radiotelegráficas, basada nos dispositivos electromecánicos, que foron despois perfeccionados por o seu uso bélico, son as famosas máquinas Enigma, que teremos visto en algunha película de submarinos desas que nos gustaba ver cando rapaces, ou máis recentemente no filme The Imitation Game,
que España foi descifrando Enigma, que é un biopic sobre a vida do matemático e científico Alan Turing, figura clave precisamente na tarefa de descifrar os códigos nazis. Tamén estas máquinas aparecen, desempeñan un papel na trama da novela. E como despregar unha tal infraestructura de comunicación sen chamar a atención das autoridades locais require o transporte por medios extraoficiais, é dicir, contrabandeando das propias máquinas de cifra, de moito material electrónico necesario para montar in situ os emisores e receptores, pois, e ao mesmo tempo Alemania necesitaba proverse das materias primas fundamentais para a produción de determinados componentes electrónicos, como a mica ou o molibdeno, que se extraían en algunhas minas de residuos de Neuquén e tamén de Chucut, que era onde se estaba ubicado Comodoro Rivadavia. Pois temos así diseñado por Xavier magistralmente o escenario ideal para que nesta especie de salvaxe oeste sudamericano, que Xavier, por múltiples razóns da súa propia biografía, tamén coñece e xa ten utilizado anteriormente como escenario dos seus relatos en varias ocasións, digo, está diseñado magistralmente o escenario no que un galego destemido, cuxo rumbo vital está marcado polo instinto de supervivencia máis elemental, o diríamos carpe diem, obediente aos máis elementales instintos, frecuentador de prostíbulos, boliches e outros lugares de xogo, escenarios habitual da espreita dos asentes espías das nacións belixerantes, pois temos o escenario para que fose captado como mula ou transportista en certos tráficos irregulares. E así como de forma tan natural e enseñosa, o noso autor enseñeiro introduce unha parte da historia das telecomunicacións como un elemento incidental e importante na trama da súa historia. Como en todas as novelas de Xavier Alcalá, o traballo de documentación previa revélasenos inxente e escrupuloso e conduce, como é habitual en toda a súa produción literaria, a unha creación de ambientes verosímil e de rigurosa historicidade. Non me quero extender, pero, por exemplo, citar que o feito de que durante a Segunda Guerra Mundial os lugares de xogo eran sitios frecuentados polos servicios de espionaxe de todas as potencias en conflito, ese é un dato contrastado. Non únicamente polo xefe de policía da película Casablanca, cando no risca fes clama supostamente nosado, que escándalo, que xogas. Podemos topar en internet referencias ainda máis próximas a nós sobre as actividades dos espías nazis en Lisboa e no casino de Estoril, sobre as súas instalacións de radiotelegrafía nun par de moradías, como digo os portugueses, ali perto de Estoril, sobre as súas actividades de captación dos radiotelegrafistas, dos bacalladeiros portugueses. E máis preto ainda aquí en Lugo, por exemplo, temos as conhecidas como Torres de Arneiro, ou os restos das Torres de Arneiro, 3 antenas que, se ben non eran utilizadas para emisión radiotelegráfica, formaban parte do sistema de radiolocalización Consol utilizado por la Kriegsmarine e a Luftwaffe alemãs. Outros detalles, como o Club Cóndor de Astra, un club de residentes alemáns aficionados ao de planeadores, o curioso perxaxe de Alexander Sikorra, especie de dobre de Hitler, el membro destacado da tea de araña de simpatizantes e asentes do Tercer Reich en Comodoro de Rivadavia, son todos elementos rigurosamente reais, que xunto con moitos outros máis, incluídas as documentadas referencias a estas dúas épocas das telecomunicacións que vimos de comentar aquí, a actual e a histórica dos anos do conflito bélico, contribuyen á verosimilitude, amenidade e interese da lectura. Ao fío da lectura de The Making of, todas estas referencias a esa época histórica das telecomunicacións, a min, que son un nostálxico irredento, transportáronme unhas décadas, unhas poucas décadas atrás, aos tempos en que, aínda eu adolescente, alimentaba a miña curiosidade enxeñeril o estudo dun curso de electrónica da US Navy, a Marinha Americana. É sorte que os nazis perderon a guerra, se non houbera tido que adentrarme no mundo das comunicacións estudando quizáis algún manual da Kriegsmarine do Tercer Reich. En aqueles manuais estes termos, válvulas de radio, láminas de mica, estación radiotelegráfica, transceptores, estaban moi presentes. Foron construindo no meu imaginario particular un certo concepto do enxeñeiro de telecomunicación, concepto que os anos estudos seguintes viñeron en parte a desmentir, pois a tecnoloxía estaba xa bastante máis avanzada cando comencei os estudos universitarios. Mais, profesional da enxeñería ou non, calquera lector curioso pola tecnoloxía e a historia da tecnoloxía atopará nestes elementos incidentais
engadidos aos outros moitos que se sinalaron aquí, na narrativa de The Making of, un aliciente máis para a súa gozosa lectura. Leede esta novela e pasado o ben, que ao cabo é o que importa. Un saúdo moi cordial, moi boas tardes, señoras e señores. As intervencións tan varias, plurais, exhaustivas, eu diría que atinadas, dos compañeiros de mesa que me precederon, Carlos Lema, Xoán Antón Pérez Lema, Xaquín Lameiro, evitan ou exímenme de estenderme en cousas que xa se dixeron e que ademais se dixeron moi ben, como é o tema argumental, o espacio temporal, a dimensión da emigración galega na Argentina, etc. De maneira que, por non abundar en cousas reiteradas e para darlle lugar ao verdadeiro protagonista deste acto, como é Xavier Alcalá na presentación desta novela Making of, publicada con ese cuidado, esa elegancia e esa eficacia da primeira editorial do noso país, a Editorial Galaxia, nesta tarde de verán da Coruña. Diría que Making of, como xa apuntou Carlos Lema, alude a esa situación, como se fixo, que hai detrás da cámara. Pero en realidad non estamos ante un tema de metaliteratura, non estamos ante a nívola de Miguel de Unamuno, como se escribe unha novela. Non hai un protagonista, uns personaxes que se enfrentan co autor, que discuten con el, porque me obligas a facer isto, porque me matas, porque me levas a este sitio ou me traes do outro. Non. Aquí o que realmente sucede é que existe un periodista, neste caso Cholo, do que falará Xavier Alcalá, estou convencido por razóns que explicaremos, no que a medida que se lle van descubrindo como unha especie de reportaxe as circunstancias vitais e emocionais, a vida e a morte final deste cogumelo, deste Alfredo Mosquera Taboada, que, en fin, transcurre entre ese decenio do 1933 ao 1943, toda a década do 30 e aquela época moito máis convulsa dos primeiros anos 40 que coinciden coa Guerra Mundial. En definitiva, estamos ante unha ficción realista, ante un proceso interno de creación que busca xustificación nesa propia información que lle ofrece o periodista que Xavier Alcalá vai desenvolvendo unha gran dosi de eficacia, de equilibrio e de verdadeira ritmo narrativo que arrastra, que enriquece, que vemos descubrimentos a cada lectura nova que facemos. O argumento xa se referiu, é no que se refire ao espacio temporal, habría que decir que se desenvolve en Ferrol, na Galicia, pero tamén en Bos Aires, en Mar de Plata e, sobre todo, en Comodoro Rivadavia. Ese espacio tan caro a Xavier Alcalá, no que xa ten como ubicado outros seus títulos. En definitiva, estamos ante unha visión moi novedosa da emigración galega. A emigración galega sempre tivo a connotación, fose triunfante ou fose onerosa, fose sacrificada, sempre tivo unha connotación de honradez, de lealtade, de generosidade. Da emigración chegou o hino, chegou a bandeira, da emigración chegaban os centros sociais, chegaban as escolas, chegaban os lavadoiros. Nunca se nos dixo que existía unha cara negra, oscura, triste, sórdida da emigración galega, dos proxenetas, dos chulos, dos traficantes de personas que prostituían e que ganaban os cartos no xogo, nas timbas e nos baixos fondos. Porque esta é, efectivamente, unha novela de baixos fondos, con toda a riqueza que iso conleva a nivel da psicología e da personalidade, das características dos diversos protagonistas e personaxes. Porque a carón de Alfredo Mosquera Taboada e a carón de Balbín Enríquez
existen tamén toda unha serie de complexas relacións e interrelacións cos nazis, con Cholo, con Marcelino Couto, con Jesús Pedreira, Martiño e tantos outros que enriquecen e que demostran a verdadeira talla, a verdadeira dimensión, a trascendencia e o desafío que para Xavier Alcalá tivo o desenvolvemento con esa eficacia, con ese gusto pola narración e con esa eficacia rítmica, sonora, que parece que se saborean as palabras desta espléndida novela. Dicimos que o telón de fondo é a guerra, e tamén os baixos fondos, os conventillos, as gamelas, os boliches, os lupanares. En definitiva, un protagonista, alguén calificábalo de pícaro, un protagonista moral, logreiro, un transgresor, un xogador, unha persona que un tafur, un explotador. Eu cada vez que releo esta novela, vou agora pola terceira ocasión en que o fago, descubro novas cousas. Outro día en Vigo comentaba esos pequenos detalles que fan grande un novelista, como un determinado personaxe nun momento, ao prender a cabicha dun pitillo, sinte na boca o sabor da gasolina do chisqueiro, non? Estes días, relendo a novela, fixeime en detalles que noutras primeiras lecturas non me decatara, como é, por exemplo, a figura de Martita, da mucama, que queda embarazada. Hai un detalle singular, pequeno e aparentemente intrascendente, como esta rapaza ten esa especie de sumisión e vai coa súa maletiña xunto da Ivón, xunto da encargada de practicar o aborto, esa maleta que parece que é un testimonio mudo, pero simbólico, sintomático, realmente moi representativo. A novela de Xavier está chea de acertos, está chea de riquezas. É verdade que hai algúns momentos escabrosos que eu, nunha primeira lectura que tuve a fortuna de ter, aconselleille que mesmo que podía prescindir deles. Creo que estuvo moi acertado non facerme caso, primeiro porque demostra a súa coherencia e a súa seguridade no que fai, e en segundo lugar tamén porque me librou a min de calquera responsabilidade. Así que felicito a Xavier Alcalá, agradezco a atención de todas e todos vostedes, e que disfruten como os que xa lemos o fixar. Moitas gracias. Ben, vamos a tratar de portarnos ben e cumprir. Non esperedes que a continuación eu fale, como fan todos os escritores, de min e de min. Din os médicos que cando se espreme un queixo, o único que sai é graxa, gordura. Cando se espreme un escritor, o único que sai é vaidade. Pero, para evitalo, eu non vou falar de min, sino que vou falar dos ausentes. Hai días, dúas persoas que estamos aquí presentes, estábamos no exame de cátedra dun deles, e eu ao outro que estaba ao meu lado dicelle: mira como fala, con que seguridade, como non perde o fío. Pois eu vou tentar emular a ese señor catedrático, pero evitando chorar, aínda que sei que chorar tamén é cousa de homes. Pero non quero transmitir unha sensación teatreira. Nos últimos tempos a Parca mándame moitos avisos. Vou empezar polo principio. Está aquí unha señora que me está contando unha historia realmente increíble, máxico, realista, e eu tiño moito interese en que esa señora coñecese a que me contara a historia de Verde Oliva. Quería que se coñecesen, porque eu teño dúas obsesións que son moi normais entre a xente deste país chamado Galicia. Son a Habana e Buenos Aires. Eu quería que elas dúas se coñecesen. Cando chegou o momento de presentala,
Juana Maseda morrera e non as puiden presentar. Penso que é unha maldade que me fixo a casualidade universal que algún chaman Deus, e non lles puiden dar continuidade a unha relación que para min era moi importante. Despois deso, un pouco despois, uns meses, morreu un señor que eu considero o meu segundo pai en algún aspecto, que foi don Manuel Molares, e que gloria haxa, que morreu con máis de 100 anos, que foi aquela persoa que me pediu que eu contase unha historia que el e os seus compañeiros de religión non daban creído a esta altura da vida, e que ademais fixo comigo un labor de ensinanza importantísimo, que foi corrixir os meus orixinais. Estivemos 8 anos facendo. Penso que o día que alguén se queira preocupar polas historias que fun contando, verá canto lle debo a don Manuel, a súa capacidade de corrección e de axuste para que haxa unha economía de páxina. Pois se iso fose pouco, era tamén unha morte próxima e visible. Faltoume, que din os paisanos, a miña sogra, e o morrer a miña sogra quedeime sin ter a quen lle escribir polas noites o significado das palabras que ela utilizaba para dar aulas, porque ela estivo dando aulas hasta os 90 anos, e sempre me pedía que lle explicase o significado das palabras que usaba, porque ela usaba moita palabra grega, e os dous éramos amantes da lingua grega, que é a que informa todo o que ten que ver con ciencia e coñecemento nas nosas vidas. E por si eso fose pouco, eu teño unha rara sospeita sobre Manuel Antonio Rei Flórez, un coruñés que tiña unha saqueta de terra da Torre de Hércules, mollaba o dedo na lingua, tocaba na terra, metía na terra e viaxaba coa imaginación pola Coruña que deixou cando se foi a Comodoro Rivadavia. Como era unha persoa moi peculiar, non me chamou demasiado a atención que non me dixese nada, porque ás veces non me escribía de volta. El tiña os orixinais da novela, fora correxíndoos, porque el é o cholo da novela, eu leo o personaxe fundamental da parte A da novela. E por si eso fose pouco, mentres todo isto pasaba, eu teño un amigo escritor co que teño unha especie de desafío, por chamarlle de unha maneira, que era que os dous andábamos a remoer nunha novela hai moito tempo. Hai que dicir que a idea de making of é moi bella, ten polo menos 15 anos ou máis, e ese amigo meu intercambiaba comigo moitas ideas do que estábamos escribindo. El tiña a idea de que para facer unha boa novela había que ter unha boa materia e contala ben. Bueno, iso xa o sabemos, non? Ben, pero despois, cando avanzábamos, eu lle contaba as pillerías, fundamentalmente as pillerías, que o dellos imos, o diches, que xa non valemos, pero síguenos funcionando a imaginación, porque cada vez lle contaba unha pillería maior das que facía o cogomelo. E tamén se lle deu por irse, pero deixoume orfamente veciño ou veciñamente orfo, Xavier do Campo, como sabedes, que se nos foi deixando unha novela que eu querería ter escrito, porque se falaba Lameiro de situar
eu penso que poucas novelas tan ben situadas vin na miña vida como A nena do abrigo de Astracán, a comellada dos cregos, a terrible comellada dos cregos, só por poñer un exemplo desa parte da novela, é suficiente como para saber que quen o escribiu, se non estivo, inventou moi ben que estaba. Ben, quero dicir como fin desto que estamos hoxe facendo aquí, que a miña homenaxe principal vai hoxe a Manuel Antonio Rei Flórez Cholo, para os amigos e os parentes, porque el foi a quen alguén, personaxe que non debo mencionar porque don Manuel Molares me dixo que as maldades se deben contar pero non se debe identificar os malvados. Este personaxe mandoulle unha carta a Cholo na que lle pedía que investigase que pasara dun parente seu que el non coñecera pero que lle dedicara un poema. O que pasou foi que Cholo, que era un sabuxo, ten parentes policías, pero penso que a policía está equivocada, que debía ser policía era o Cholo, pero bueno. Aquilo cheiroulle a algo raro, e como era un artista convenceu a unha rapaza dun xulgado, e un día dixolle, mira, que o expediente está mesmo a pistola e a bala, e o tipo xa quería levar todo para casa, e outro dixo, deixa estar, pero quitou a foto, e por aí empezou a historia. O que conto na parte A foi así. Os documentos fotocopiados están na miña casa. Como os conseguiu Cholo? Pois porque Cholo conseguía todo. Mesmo, e aquí está connosco unha persoa que penso que debe pensar o que vou dicir, o que deixou Cholo na súa casa de Comodoro Rivadavia dá para que traballen moitos historiadores de aquí e de alá, pero os de aquí tamén. E vou dicirvos que o que conseguiu Cholo tamén lle costou diñeiro. E en concreto non quero dicir en público porque é unha familia de grande sona no sistema cultural, no establishment cultural galego. Eu vin como lle daba os dólares a alguén para que lle entregase unha documentación que podía ter ido a ningures no momento en que quen se deixou comprar desaparecese. Sería cuestión de que nos ocupásemos desde aquí do que foi a grande obra de Cholo Rei, que foi cousas así, saber onde nun basural que chaman alá a policía de Comodoro Rivadavia botara toda a documentación sobre os nazis, que xa os nazis fichados pola propia policía, que xa non debía figurar. E eso está na casa del neste momento, e espero que Juana agarde para que pase a mans que a saiban cuidar. Finalmente, teño que ler os agradecementos, porque entre os que me axudaron moito hai uns cantos aquí. Agradecementos a Manuel Antonio Cholo Rei Flórez, sabuxo culpable desta historia, e a Xoana Vicky Fernández, que nos deu azos e datos ao Cholo e a mí mentras construíamos esta ficción filla da realidade. A Xulio López Valcárcel e a Xoán Antón Pérez Lema por os seus consellos sobre a documentación de xuíces e policías que aparecen na novela. De novo a Xulio por ser un dos mulatos literarios que revisaron o texto con bolígrafo vermello xunto con María González Encinar, a la presente, e Jorge Velasco que non está aquí porque hoxe tivo que levar a súa sogra a unha residencia para que pase o mes de agosto. Así que saibades que o Velasco non está porque se está encargando da súa sogra, aínda lle vive a sogra.
a Xosé María Sáenz Pena, políglota polas súas leccións de alemán xocoso e malvado. Aquí estiveches a punto de reventar a novela, aínda ben que non a reventaches, porque ata o final de todo non se sabe cal é a clave de todo, e a clave de todo non ten nada que ver co que se falou aquí. Hai aínda unha capa máis, no pilamento osi, non? Ben, a Julio Muti, que me abriu os camiños da maraña histórica do nazismo na Argentina e pasou a peite fino o meu relato. Julio Muti é un historiador que se dedicou a facer o que ninguén quere facer na Argentina, porque a ninguén na Argentina se lle pode falar dunha realidade captada, porque falamos de Mengele, pero de Mengele non é nada máis que unha pequena mostra dunha constelación do que ali houbo, non? E finalmente a José Manuel Cuqui Silva, que anda por aí, e a Ciprián Rivas, que alén de leren, por certo, que se disculpa tamén porque está nunha cea de empresarios, que alén de leren o original e suxeriren melloras, serviron de modelo para personaxes sen que me fique remorso por como os tratei en pasadas vidas. Por exemplo, o Silva pois era o armadanzas musical da Casa de Tolerancia, era o que levaba ali a facer, porque as casas de tolerancia que facían rebaixas especiais a militares e policías, e así o puñan, é moi importante. Militares e policías, se ti queres manter a casa de tolerancia en boas condicións, que che veñan militares e policías, xente de orde. Estas casas de tolerancia non eran como as que somos de Ferrol, e ali vexo o Siro, non eran como as de Esteiro, eran cousas moi finas, moi finas. Ben, e pintei no el como pintei porque me caía como pintei a Ciprián Riva, igual cuspido como é na realidade, pero de home bo. E hai un personaxe na novela que non podo esquecer, que non o quixen chamar polo seu propio nome, e que tamén se me morreu mentres estaba escribindo, que é Fernando Fernando Amarelo de Castro, que aparece como Amarelle, en vez de amarelo, aparece por aí. Que este foi o que, unha vez que o levamos, o Cholo e eu, a ver unha pingüineira, que é unha das cousas máis fedorentas que poden existir, porque vistas no cine son moi bonitas, pero despois hai que ver como cheira o ano dos pingüins. E fomos por ali e quedou alucinado, debía haber 3 millóns de pingüins, ou o que fose. E empezamos a falar da xente, dos emigrantes, para arriba e para baixo, e el foi o que di a frase que aparece na novela: vos contádeme a vida dos cacos, da cara B, para que a cara A luza máis. E máis nada, señores, mil grazas pola vosa presenza, que o leades e que o contedes. Quanti?